Virxen extra daríalle para o meu gusto demasiada intensidade. Xa. Podería ser xirasol tamén, pero a min gustame con aceite de oliva suave. É É que aromatizado Claro, ese. se botases o virxe extra, mellor eso para o pan. Un pouco de pan, un pouco de sal e xa está, non? Mais Mira, que... vou escumar un pouquiño os ovos que colla un pouco de volumen co aceite. Despois enséñoche como se aromatiza o aceite, vale? Vale. Porque despois o fritilas imos facelo É tamén. sinxelo aromatizalo. Sí, de poñerlle casca de laranxa, intentando que solo vaya a parte laranxa, no aceite que vaya quecendo, que vaya collendo todos os aromas. Podese facer coa laranxa ou co limón. Sagrario, ti aromatizas tamén ou non? No. Non? No, si eu boto o limón, zumo de limón e ralo. É que che parece que o faga así? Sí, sí, ben. Fíchelo algunha vez ou non? Así hai de moitas formas, sí, de facelo. Aquí vamos a facer Sí. un volcán. Un volcán? Un volcán. Eso quero velo, O volcán quero velo, O sea, quero que se vexe, de feito, na casa. Quero ver ese volcán. Dime A xente da moita casa quere ver. farina. Aí hai 550 gramos de fariña. Ah, ti mídela, Nos non faz... botamos Aí a está. carnita. O sea, ti botaslle máis de medio kilo e Xulio o que lle pida a masa. O sea, xa vemos que Tamén, sí. ti botaslle tamén o que... A que me pida máis. Claro, ves? Vai a ir tamén 10 culleradas de zumo de laranxa Vale. e a reladura. Temos a reladura aquí que foi dunha laranxa enteira, solo a parte laranxa tamén. Eu Estáme botolle limón. gustando, Sí, estáme gustando, así aromatizado. Además, tal como me gusta a min a laranxa. Unha, dúas, Sen embargo, ti Tamén botaslle limón. cucharada, sí. 4, O zume de limón 6, e ralado. 7, 8, Nove 9 e 10. É moi doada esta receita de recordar porque son as mesmas cantidades de aceite, de zumo Que de de laranxa zumo. e de azúcar. Son 10 culleradas. E de azúcar tamén? Que che parece moito, pero non Que é che moito parece, azúcar. ves? Home, se me parecía moito claro. amigo de Sagrario, Que che teu xa me parece? parece pa tu pilar Bueno, venas. non che quero adiantar eu outras cousas, pero vas a alucinar. Vale. Que medo me dades, Ás veces. O que é curioso é que eu aínda non engordei facendo este programa. Chegará o Non momento no que... probas. Sí, probo. Non Chegará o probas. momento no que engorde, pero aínda de momento non. Así No, que... mira, facendo os doces na casa, pareceche ahora mismo, porque o ves, pareceche moito, pero cando realmente compras un doce feito, ten moitas outras cousas. Claro, que 10 Natural. culleradas Esto de é moi azúcar non é nada, natural. home. Iso sí. Lévedo. levadura. Isto é lévedo, unha cullerada de lévedo. E un chisquiño de nada de sal, para potenciar aí o sabor. Moi ben. E agora remesemos primeiro un pouquiño así coa culler e despois a coa man. Vai a quedar unha masa moi pegañenta, pero é así como ten que quedar. Moi ben, pois mira, Pero non mentre... queda dura. Non, queda pegañenta así. Despois hai que traballar coas mans manchadas un pouquiño de aceite. Pois mira, mentres estás aí dando voltas, voulle pedir a Sagrario que se sente na nosa zona de sufridores, vale, Sagrario? Que é ali donde están as túas cuñadas, porque viñeron as 3, hoxe aquí, pasa, non, ti pasa como se estiveses na tua casa. Mira, aí están as 3. Non son as 2 Marías de Santiago, son as 3 Marías de Curtis. Aí as temos. E ti xa estás... Ai, xa fixeches rosquillas, ti. É suficiente cantidade para repartir ao público ou vas catimar como faz normalmente? Vou facer como normalmente. E vamos quedar fatal como programa. Con salirme 15, cantos estamos? Bueno, Cañotas, xa hai case 15, Espera, antes de que volques, creo que temos un experto de Silleda Rosqueiro. A ver, hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Con quen falamos? Con José Manuel aquí de Abades. Ui, de Abades, José Manuel de Abades. Que che parecen as rosquillas que estaba facendo Xulio? Estaba seguindo unha receta de aí, Hola, José Manuel, o primeiro, Sí, hola. Coñécelo? Sí. Ai, sí. Eu creo que tamén. Eu creo que tamén. E que tal cociña? Bueno, eu teño comido platos de leve. Ah, bueno, vale, ben. Tranquilidade na cara de Xulio. E as rosquillas que che parecen as que está facendo hoxe? Bueno, vai collendo sentido. Antes non o tiña, tens razón. Bueno, José Manuel, vente un día polo programa. Teñen boa pinta. Sí. Non sei como están de sabor, porque, bueno, aquí as nosas son unhas rosquillas que son bastante difíciles de superar. Ah, Non é a miña idea superalas, pero polo menos Non igualadas. sei, pero... Polo menos É igualadas. unha homenaxe que vos fago, José Manuel. Bueno, José Manuel, que cando tedes a festa? A festa da rosquilla celebrase sempre o domingo de Pascua. Pois desfrutade moito, celebradea e vente polo programa, vale? Vale, pois a ver, algún día si temos a ocasión, pois faremos.
Vente, trae unha receita. Trae o teu, se quer. Trae o teu. Veña, un bico. Veña, chao. Chao, chao, chao. Chao, Samuel. Que guai que nos chama xente de Abades. Moi ben. Bueno, isto por o forno, non? Po forno. Vale. 10-12 minutos Ajá. a 180 grados. Moi Porque ben. como son pequeniñas e delgadas, ti non engordaches desde que empezamos o programa, non? Dis ti, non? No, creo que non. Ah. 10-12 minutos a 180 grados. Metemos no forno. Aí vai. Por o forno a rosquilla. Pimba. E que sea lo que Dios quiera. E a rezar, e a rezar. E vamos ver agora a masa de Merchi. Merchi. Chamábate antes Xa, porque querías olvideime de botarlle o anís. O anís que vedes aquí. Mira, este anís. Ese anís, que é licor de anís, que podería ser esencia de anís ou poderían ser tamén as sementes do anís. Porque estas rosquillas son máis aromatizadas, por decirlo así, están máis aromatizadas que as de Xulio, porque levan laranxa, levan zume de laranxa, reladura de laranxa. Non aromatizaste? O que? O que? O que fixeche? O que? Que estamos facendo, Xulio? No, Nada. a miña, eu metime na túa, non te metas na miña. Ui, como está... Claro, é que Como é que estás? dadesme por todos os lados. No, está o xa está, eu xa acabei. Bueno, vale. Está ben amasadiña E con esa bola, que ten facemos? que repousar. Canto. Media oriña, tranquilamente, aí. Vamos ter que facer a maxia da televisión. Facémola. Dame a min a idea. Non pasa nada. Vale. Bueno, pues mira, Vou a lavar mentre as mans. repousa televisivamente falando esta masa, imos ver que é o que pensa Galicia sobre as rosquillas. Xa vos digo que ainda, a mí sorpréndeme, hai absolutamente de todo, mirade. As rosquillas son o mellor do mundo, as de anís. As de anís. Riquísimas. Se non te salen as orellas, fai rosquillas ca masa que así non vas a ter perdida ninguna, seguro. Compro as feitas sempre de anís. A mí las de feria non me gustan. Que sean ricas, que además que sean un pouquiño dulces. No, yo no las hago, ni las sé hacer. Home, se me poño a facelas, fago así, que facer, sí. Teño receta pola casa, de memoria non. Comerlas sí sei, pero facelas, todo eso non. Levan fariña, A fariña levan. huevo, a máis azúcar. As blancas levan azúcar. Un toque de canela. As de viño nunca as provei. Nah. No, as botou no café, máis ben. Ou as como crudas. O viño con aparte, con unha cousa aparte, sí, pero só carrosquillas non. Non son tampouco moito de experimentar. Ca rosquilla é mellor non experimentar. Ti fai a receita que che pasou tua nai ou tua avó ou teu avó e xa está. Bastante nos chega xa co que hai que experimentar moitas veces. Fixadevos que bonita é a televisión que pasou media hora de masa. Media hora de masa, Ves? Yo, Está- media hora. Ahora está ben. Cambeu, así está perfecta, e así queda máis Esparramouse. esparramada un pouquiño que as masas normales, non? Que son como máis secas. Sí. Non pasa nada, é así. É así. É así. É aromatizada. É aromatizada con Aromatizada, laranxa e con anís. Sí, sí que está Sí. aromatizada. Bueno, pois veña, Ahora faime hai aí que unhas fritir. rosquilliñas. Vale, vou aquecer o aceite. Non me Vale. falta que me axudes. Pero non as tes que facer a forma primeiro. Sí, pero xa vou facendo e metendo. Ah, vale. Ti xa faz así. Fago, E meto. meto. Fago, Meto. meto. Vale, perfecto. Meto coitelo, saco, tripas. O que podes ver se queres é como aromatizo o aceite. Abundante aceite, porque teñen que facerse por un lado e por outro. Vale. Como van a medrar, Vale. Pois mira, mentre se quenta o aceite, miras como aromatizalo, imos quitar as rosquillas de Xulio. Vamos. Espera, están ou non están? É que aquí ahora molaba que soase como un gong, sabes? Como onte. E pode ser. Non sei, vou pedir, están ou non están? Oh, están! Están! Dios, que maravilla, teño un equipazo neste programa, Están, somos un equipazo. Ai. Están, mira, que chulada, Están como teñen que Ei, estar. quedan Están bonitas. perfectas. A ti tamén che Chama, pasou José Manuel. bastante tempo de televisión. 12 minutos. 12 minutos de televisión. 12 minutos. E ahora vamos a pasar para esta rejilla para que enfríen, ven. Vale. Que faz? Que faz? Tan cantiñas. Estou che axudando. Mira, e agora aí vou facer un xarope Vale. para bañalo, vale? Vou facer un xarope que ten que quedar a punto fiado, un punto de hebra. É que é a punto fiado, non sei. Vouche enseñar aí, Vale, vale? perfecto. É moi sinxelo. Mira, vamos a Que botar, matas por aí? vamos a botar vamos prender primeiro e vamos a botar o doble de cantidad de azúcar que de auga, vale? Vale, espera, dime os ingredientes do azúcar, do xarope, perdón. Azucre e auga. Auga e azucre. Pregunta de concurso. Que ingredientes leva
o xarope de Xulio, 50 euros en xogo. Azúcar e auga. E auga. Auga e azucre. Nós non dábamos ganancia para a empresa. No. No. Creo que xa non damos. Xa non damos ganancia para a empresa. Podedes comezar a chamar se queredes gañar 50 euros que veñen moi ben para a cestiña da compra. Pero que irades vos. Eu aí non me meto. Mentras isto quece que? Auga e azúcar. El dixo que quixo. Vale, vou xunta merchi. A ver, aromatízame la vida. Sí, na miña casa, polo menos, todos os doces que van fritidos sempre o aceite vai aromatizado. Ou con laranxa, ou con limón, ou coas dúas cousas. Está aí quecendo e sabes que? Xa vai collendo calor. Está fervendo, bueno, está se fritindo. Mollamos un pouquiño as mans neste aceite que tamén estaba aromatizado con laranxa. O aceite que aromatizamos previamente para a masa. Sí. Vale. Facemos boliña, un buraco no medio. Vale. Hai dúas formas de facelas, ou así coa boliña e o buraco no medio, poñemos a fritir, ou se non máis... Había que cantalo un pouco máis. Aí, non, pero bueno, aí vai, xa vai. Sí, bueno, é moi faciliño. Dache a pista, dache a laranxa. Claro, é faciliño. Ou se non fades así, como a plastilina. Sí. Como fan os nenos. Moi ben, moi ben. Eu fixen así. Sí? Como os nenos. Xiras e pechas. Sagrario, ti tamén faz así? Ti, Sagrario, tamén faz así a bola e métela directamente? No. Ah, no? O churriño. Faz o churriño e pero métela a fritir. Non as faz primeiro todas. No, fajoas todas e despois empeza a freír. Vale, ti eres máis organizada que Merchi. Que non? Sí, eres máis organizada. Merchi, isto é unha chafallada. Non é unha chafallada. Se as pos aí, como a masa é moi pegañenta, acaba pegándose no prato. Entón, pasas máis traballo. Non quedan tan bonitas. Se as vas facendo e a vez as vas fritindo... Vale, pero mira. Confía en mí. Por favor, poñédeme esta imaxe, porque mirade para aquí esta rosquilla. Mirade esta rosquilla de aquí. Esa. Pero que rosquilla é esa? É un pouco truño, eh? Esa rosquilla naceu morta. A ver, mira para aí. Ese é como o primeiro filloso. O primeiro fillo sempre vai un pouco así de lado. O primeiro fillo, dixeches? Compara aí. O primeiro filloso. Compara aí. Mira para aquí. Non tes nin idea. Mira, poñede aí para que se vexan a diferencia. Mirad. Non tedes nin idea. Que preciosidade de rosquilla. Ves? E a ti falta xarope, eh? Sí, pero estás facendo. Pero estou asixando que... Aquí eu sempre aprendo algo, cañotas. Este menos traballar? No, pero eu xa traballei, agora estou esperando. Mira, está fervendo, ten que reducir un pouco. Mentres ti faz ela frite, eu voulle contar a Galicia 4 cousiñas sobre as rosquillas, porque ovo, azucre, aceite e fariña, case todas as rosquillas levan estes 4 ingredientes, pero como quen di, despois temos unha receita por parroquia en Galicia. Sei que a tradición empezou por Ribadavia, algo que eu non sabía, e despois foron aparecendo versións. En Pontevedra ás veces empregan fariña milla, e noutros casos non levan nin aceite nin manteiga, que é algo que fai aquí sempre Xulio. Hai quen as mete no forno, como a xente de Silleda, e moitas son fritidas, como as que fan en Valadouro. O caso é que estean ricas, porque a sacrosanta rosquilla está en case todas as troulas do noso país. Non hai doce máis festeiro, máis característico. Iso sí, e tomade nota, teñen festa propia en Abade, Silleda, xa falamos, desde hai 35 anos, e tamén en Gondomar, e nas Bouzas de Macendo, en Castrelo de Miño. Pero hoxe non temos moito que envexarlles a eles, porque temos aquí 2 mestres rosquilleiros, un que é a primeira rosquilla que fai, e moitas rosquillas para todos os presentes, e temos público. E xa vou pedindo eu a vez. Podo sacar turno? Podo sacar turno para a miña rosquilla? Sí. Ou non? Sí? Vale. Cal vai ser? A primeira de todas? No, a primeira. A primeira vai ser para ela, para Sagrario. Claro. A segunda. Claro. Como vai ser xarope? Pois xa está fervendo a tope, pero ainda está demasiado líquido. Necesitamos que espese un poquinho máis, de forma que consigamos o tocarlo así e facer así, que nos fíe. Ah, que quede un fío. Cando se para así, xum, que quede un fío. Vale, perfecto. Hai que ter un poquinho de paciencia. A cociña é paciencia. Que levaba isto? O xarope, auga e azúcar. Pois creo que temos unha chamada de alguén que quere gañar 50 euros. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Hola. Manuel, estás aí? Sí, estou aquí. Vale, sí. Manuel, desde onde nos chamas? Desde a Coruña. Que bonita a Coruña. Vivir na Coruña, que bonito é. Gañar 50 euros no a voltas co prato. Porque o digo eu. A ver, contanos, con que fai Xulio o baño de xarope das súas rosquillas? Agua e azucre. Bueno. Moi ben. Manuel, era difícil, Sí, dificilísimo. Era complicadísimo, Ti eres moi rosquilleiro ou non?
De vez en cando. De vez en cando. Bueno, pois hai que comer rosquillas, que están boísimas, Hai que Non comer cabe duda. rosquillas. Vente un día polo programa. Bueno, Sí, home. pues hai que ir aquí. Xa hai que ir. Bueno, vente un día e xa está, vale? Veña, un bico. Gracias Vale. por chamar. Chao, chao. Vale, gracias. Imos facer unha cousa. Ti tes o xarope aquí marchando. A nosa queridísima Merchi está facendo as rosquillas e incluso ese enxendro que fixo primeiro. Esta é a primeira, pero as demais van a Esa é quedar. a primeira. E atención Galicia, porque a volta de publicidade ímolas probar. Nuns minutiños, no Voltas co Prato, quedade aquí. E 18 da tarde continuamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Gracias, querido público que estades aquí vendo hoxe o programa connosco. E quédanos nada xa, quédanos o xarope, o rebozado, pouco máis, non? Pouca cousa, sí. Pouca cousa xa para probar, unhas rosquillas deliciosas hoxe no Voltas co Prato. Ai, mira. Mira, ves como empeza xa a fiar? Sí. Sí. Hombre, aí. A ver, móstralle a cámara, ves. É un xarope. Ves. Todo. Xulio fixe un Auga. xarope con auga e azúcar, azúcar. que repartimos 50 euros. E é o xarope co que vas bañar A rosquilla. as rosquillas. Eso. Vale, que fixexe a receita de Carmen de Abades. De Carme de Bazar. Ai, de Que é Bazar. da parroquia de Abades. Que é de sí. Abades, do lugar de Bazar, non? Do lugar de Bazar. Moi ben, da parroquia de Abades. Pois, Eso. cando ti me digas, ou cando ti Mira, queires. entón vamos a botar un poquinho de xarope aquí. Bueno. Vámoslo traballar un poquinho para que nos blanquee un pouco. Vale. E hai que dicir, isto sí que é certo, que a primeira vez que fai rosquillas, Xulio. É a primeira vez que fai rosquillas, é a primeira vez que fai o xarope. O baño. E de momento, De momento, ben. xa veremos cando aprobe Sarario. Bueno, se vai a tan ver, ben. é unha receita moi antiga, o sea, hai que facela ben. Claro. Claro. Mira, ves? Aí empeza a blanquear. Ai, Vamos a dar sí. un poquinho máis. Sí. Sí. Vamos chamar a Sagrario, así, para que vexe un pouco a túa maxia. Sagrario, vente, vente. Vente, muller. Aí ven Sagrario. Dámoslle un aplauso tamén, cuñadas, a Sagrario. Por favor. Nin as cuñadas que se queren aplaudir, Nada. É que de nada. verdad, No, Ai, Dios. Ti tamén lle fas así? no, Ai, non. Claro, no, porque tiene que far baño, non? no. Deixas secas. Deixelas secas. Sí. Pois xa verás que secas. ricas quedan, Ves como lle está branqueando? Sí, Porque eu a masa non lle boto azúcar. azúcar. Ai, vai, que empañou. Mira, empañou a cámara, Empañou, isto é o que ten o directo. Empañou a cámara. É que lle das moita caña. Claro. Ala, mira pa aí. Botamos un poquinho máis de xarope. E agora, Ala. mexemos con cuidado. Ala. Máis das empapen ben. festas. Sí, máis das festas. Claro, De feito, isto hai que máis facelo das rápido festas. porque seca, non? Claro, Sí. porque Claro. unha vez que enfría, Claro. e vamos, Sí. teño aquí preparada esta rejilla que vamos colocar aquí. Esta é a da festa. A das Por festas. decirlo así, a de Sí. toda a vida. E son rosquillas ao forno, que fixo Xulio ao forno. Porque Merchi estás fritindo. Aí vai. Entón, ahora botámoslas aquí, nesa Aí rejilla, vai. Ves? e vámolas separar. Só che quedan empaquetadas Iguales. para vender, Claro. A máis. Ahora separámoslas. Moi Págame ben. aí, cañatas, Apago. que ti vales para todo. Sí, home, sí. Ves? Ves? Chulada. É que... E ahora, o que pasada. enfríen, terminan de blanquear, Sí. e temos... Claro. E quedan como as da festa. As tal. quedan rosquillas como das a festa. festas. Moi ben, pareceche ben? Sí, Sagrario? pareceme ben. Pois unha vez que as biches, vamos ver as de Merchi. A ver como están as de Merchi. Veña, vamos para lá. Hola, Merchi. A ver, Hola. Merchi. Pasa por ali. Que tal estás? Saberedes Como vas? que ricas. Gusta cha canela? Sí. Estas, mira, Porque a que non lle gusta a canela é algo... estábamos na publicidade, estabas fritindo, estaba cheirando esas rosquillas e dicía eu, atención, aquí ven nivel, Levan azúcar. Sí, Aquí neste platiño o único que hai é un pouco de azúcar e un pouco de canela. un pouco, malas 10 colleres que lle mandaches antes. Mira, esto Parecíanche vouche moitas as decir miñas. un truco, mira. Ti rebozas así, e cando vas a comer, se non che gusta tanto azúcar, fas así. Golpeas. Claro. Moi Eso ben. sacas. E que? Xa está, xa está. Pois pero mira, esto? vamos repartir cartos contigo, Merchi. Vamos repartir cartos agora. Pregunta de concurso. Con que deliciosa mestura tamén reboza estaba Merchi así. as súas rosquillas? Sí. Merchi, Pero non as rebozo. Merchi, mentre estou falando eu, non faledes vos, porque senón non nos enteramos. Con que deliciosa mestura reboza Merchi as súas rosquillas? Con que dicías que mesturabas as rosquillas? Con canela Ajá. e con azúcar. Moi ben, canela e azúcar con que deliciosa mestura reboza Merchi as súas rosquillas. 50 euros en xogo. Comezade a chamar ao teléfono do programa, veña. Con que era?
Con que é? Canela e azúcar. Vale, xa me quedou claro. 664-483419. Chamade, veña, que hai 50 euriños. Eu fago así igual, pero sin rebozo. Claro, ti frítelas, pero sin o rebozado. Sí. Ves? Estamos vendo hoxe unha maravilla aquí. Tamén ese aroma que hai a laranxa é por aromatizar o aceite. O aceite cando quece, todos esos aromas da laranxa saen e quedan tamén dentro das rosquillas. Que guai. Pois vamos colocar a Sagrario na posición de probadora oficial do Voltas co Prato. Ponte aí, por favor, Sagrario, aquí. Aquí, ponte aquí, aquí. Aí, Bueno, aí xa ten. eu Mira, xa xa fixen a puxo miña unhas. bandexiña. Estas son as Xulio, outras. Podes traelas, cando queiras. Eu Mira, vou comer fixo o unha bolo. torre. Fixo, é un bolo, chámase bolo. Fixeches un bolo. Estaba mirando a miña obra, porque É que te vin como... estou Ponte, alucinando do que saleu, ponte, Que presentación. ponte mirando pa elas, como Sí. estabas mirando. As de Merchi fritidas e as de Xulio feitas ao forno. Dúas maneiras distintas de facelas. A de Merchi un pouco máis aromatizada, a de Xulio con ese xarope... aromatizada. Nada aromatizada, con ese xarope que lle botou eso sin mantequillas e que levan. É un poquinho de anís. É un poquinho de anís. Por favor, proba cando queiras, Sagrario. Vai probando, que temos unha chamada telefónica e que repartir cartiños. E así botamos chata tamén. Ves? Vamos retirar daqui a auga. Se vexa... Ai... Igual que as da festa. Que? Igual, es que as da festa. Igual que as de festa. Veña, vamos repartir cartiños. Hola, que tal? Boa tarde. Leopoldo, estás aí? Sí, estoy aquí, estoy escoitando. A ver, Leopoldo de Noia, queres 50 euros? Come. Ah, La pregunta, sí. Pois dime con que deliciosa mestura reboza Merche as súas rosquillas. Con azúcar e canela. 50 euros que van para Noia, un aplauso para él, 50 euros, van para Noia. Graciñas, Leopoldo, tens que vir un día ao programa. Hombre, sí. Vente un día ao programa, vale? Veña, un bico, chao, chao. Ai, tesme que dicir é que se nos acaba o programa. Estás comendo xa, mira como colleu carmao, xa. Mira, ten vicio Sagrario, de Curtis. E mira como lle gusta a rosquilla. A ver, quen gaña, Xulio ou Merchi? Mira, vou a decir Xulio porque as de Merchi son moi parecidas ás miñas. Xulio! Son diferentes. Outro día máis. Saltou a noticia no Voltas co Prato, non contabas, Sagrario, moitísimas grazas, pasáchelo ben. Sí. Pois grazas con estar con nós hoxe. A semana que ven temos moitísimo máis quen anda aí, A semana que ven, o festivo, día 15, tamén temos programa e faremos unha churrascada, non pode faltar en ningunha festa. Vémonos con máis quen anda aí verán e con máis a Voltas co Prato. Chao. Aplauso. Veña.